O Concello de Outes impulsou a reparación de diferentes infraestructuras como a C196 ou o Náutico do Freixo. O Goberno local segue traballando para identificar as problemáticas e arranxalas. Os traballos de mellora e de mantemento son unha constante nos municipios do Barbanza. O Concello de Outes está inmerso nestes traballos e o seu alcalde, Francisco Calo, apuntou que se trata dunha aposta clara por parte do Executivo. Desde o primeiro momento, como saben, dixemos, estivemos facendo unha valoración moi intensa de todas as infraestructuras municipais. Actualmente pois había no centro de día filtracións que fomos quen de correxir. Fomos quen tamén trasladarlle á Xunta de Galicia a problemática que había co vial CACE 196 que une Ceilán coa Ponte na Afonso, que a día de hoxe xa está arranxada tamén. O Náutico do Freixo tamén presentaba deficiencias polas filtracións que presenta dentro. Estamos a piques de conseguir que se arranxen as obras, que arranquen as obras ali para o arranxo do pintado, a corrección desas filtracións tamén. E tamén se puxo o foco nos pantanáns da instalación do Freixo. Neste caso o que depende, porque está adherido, digamos, ao Porto do Freixo e conseguimos tamén que se vai a arranxar e seguimos nesta dinámica de identificar todas esas problemáticas que hai, todas as instalacións municipais e ir arranxando nelas. Hai máis e iremos dando conta delas a medida que vayamos conseguindo dar solución das mesmas. O rexedor local, que leva a fronte do Goberno municipal un ano e un mes, afirmou que o seu equipo segue a traballar para mellorar os servizos, as infraestructuras e a vida da veciñanza outiense.